seguimos no Faladoiro, hoxe na compañía de Xos Antón López, de Javier Sánchez Agustino, de Luis Pérez. Con pouco tempo e varios temas, así que vamos empezar por un para ir avanzando. Eu quería preguntarvos pola situación dos afectados polas preferentes e por esta problemática. En vésperas de que se coñeza a quita dos das preferentes de Nova Galicia, hoxe o presidente da Xunta lamentaba os actos violentos que se están a producir eh estes días, e, tamén xa en ocasións anteriores, e, e calma aos afectados, e xa decía que está convencido de que se seguirá optando pola arbitraxe para solucionar eh, este asunto. Oxe, por exemplo, en, en Mosso, houve que suspender o pleno pola presenza dos afectados polos preferentes, eh, mesmo a alcaldesa tivo que sair escoltada, bueno, non é o único incidente deste tipo, quería pedirvos opinión sobre, sobre este asunto que tamén está a dar pois, eso, moitos e moita preocupación, por suposto, a ver, quen empeza? O que queira? Javier, por exemplo. Moderamente, pues, eh, supoño, supoño que supoño que isto é consecuencia de que canto máis se achega ao día 31 de marzo, que cando o FROP vai a decir eh can, canto é o porcentaxe de quita tanto nas preferentes como nas participacións subordinadas, pois pues, a xente pois pues, ten máis temor e como consecuencia delo pois pues, aumenta pois pues, a a pois pues, a inquietude, a preocupación naqueles que teñen os seus depósitos. Entón, pois pues, lógicamente proporcionalmente aumenta tamén o a a a radicalización das movilizacións. En todo caso, a mí o que me preocupa neste asunto é que nos últimos tempos pois, está inaugurando unha nova forma de protestar, que é o famoso escrache, non? É dicir, que un grupo de activistas ou de aqueles que están pois, persudicados por unha determinada cuestión, pois a fórmula de denuncia é dirixirse pois, ao domicilio, ao lugar de traballo de, do político, e demais, pois para facerlle a, a protesta eh, directamente. Eh, pasou fai dous ou tres días en Atocha, na estación da Atocha cun co consejero da Comunidade de Madrid, pasou cun diputado, etc. etc. Este, este escrache, que se chama así, en, creo que procede de Sudamérica, pois está inaugurando e se está incrementando en Europa coas redes sociais. Non? Entón, sí que hai unha preocupación sobre este asunto, porque as, a clase política, lóxicamente, pois vai a recibir a eh as protestas e as reivindicacións eh deste tipo de xente, pois eh non só pois a saída como está sucedendo nos concellos, nos plenos e demais, senón as 24 horas eh do día, non? Entón, pois bueno, evidentemente a a situación das preferentes, e a situación das par, eh, das participacións subordinadas e que distinguir entre o perfil do inversor, é dicir, aquel que era un verdadeiro inversor e que tiña grandes cantidades, por iso generalmente no se vieron eh, admitiendo a arbitrajes de consumo pues, en cantidades altas, a partir de 200.000, 300.000 euros, es sí para pequeños inversores o pequeños aforradores. Pois, pues, bueno, as participacións subordinadas e, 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 participacións preferentes tiñan que ter en conta, en canto ás, ás porcentas de quita aqueles que teñen participacións pequenas, inversores pequenos, que non aqueles que fixeron a, que se dedican a, pues, a invertir non só en preferentes, sino en outro tipo de produtos. Por iso que, claro, as quitas, ¿Pede? as quitas o que van a producir pues, son evidentes eh, persuicios a que a xente que quere ter o capital, é dicir, directamente os cartos e non ter eh, convertidos parte das súas preferentes en eh, participacións na determinadas accións. No caso, por certo, por adiantar algo, de Nova Caixa Galicia se está plantexando como resolver porque non está cotizando nun mercado bursátil e por eso como se van a poder eh, cambiar eh, o que son preferentes por accións na propia compañía. A ver, a impresión de Xosantón ou de Luís A ver, eh, esto eh, como a pregunta esa teño unha pregunta para vostedes eh, no? E a pregunta é a seguinte, é que faría vostede se si lle lleva forrando toda a vida, ten 50.000 euriños, verdad? E de repente desaparecen, que faría? Quedar na casa? Pois pues eu penso que nadie quedaría na casa. A pregunta é para min, para no, no, hijo, no para me... quen? Pregunta para quen que coitada. <laughs> <laughs> Pero nadie quedaría na casa. É é un drama. É é un drama e eu non sei como respondería eu. Non o sei. Porque, inda por riba, Unos presuntos sinvergüenzas marcharon, pois eso con con unhas comisión, con unhas eh, dietas de 9000 euros de 50 nos, de 50 euros por minuto, verdad? Ou de 10 millóns de euros de indemnización, e non pasó nada, non hai ninguén procesado, non hai ninguén na cadea, todo, o sea, Este, este, este realmente é un, é un problema. Esto foi un auténtico sinvergüencería. Entonces, é normal que a xente reaccione. Eu non estou de acordo ca pois, violencia, e tal, pero é que entendo perfectamente a desesperación da xente. Porque están en situacións... Eu, por exemplo, hoxe, mir... ollando a televisión, eh, escoitaba a unha señora que tiña cinco filhos e non pode dar de comer. E se non lle podo dar de comer aos meus fillos, e teño 50.000 euros aí que están... O sea, yo pienso que se fichó un engano masivo. Y también quiero decir, contrariamente a que a veces se dice, que a mí me parece que o arbitrase, que Galicia en eso fue pionera, y que o arbitrase, y os que y eh, casi, casi todos los abogados, es raro que algún no tenga un caso de preferentes, ¿no? pero os que tenemos algún caso de arbitrase, lo no arbitrase, pues mm, mm, ra fue razonablemente funcionando, ¿no? Y ahora está, también pienso que está un poco parado, ¿no? Y pienso que... Eh, e eh, con quita, sin quita, que fagan o que queiran pero eu invito a todo o mundo a que vayan ao xuzgado e que leven eh o a o o, o as, a, o sea, os seus cartos, o sea, as súas preferentes, que leven a, a que presente unha demanda e que vayan ao xuzgado con elas, porque realmente unha estafa e en algúns casos é unha estafa e en outros casos é un engano é dicir un engano, un engano eh, a moita xente que que non se pode permitir cun estado eh, democrático de dereito non pode eh, non se pode dar o luxo de permitirse esta estafa. Aquí non estamos falando de fondos de inversión, non estamos falando de, de xente que corre risco, porque tamén hai xente que perdeu cartos nos fondos de inversión ou un outro tipo de produtos e sabía perfectamente que os iba a perder pero neste caso, penso que unha maioría despois, como dixo Ben Javier hai pois, outra xente que sabía perfectamente onde metía os cartos e, e tiñan unha capacidade pero hai unha gran maioría de xente que foi totalmente enganada ¿No, Luis Luís Sí, de acordo, e sobre todo no último que decía, de que eu creo que a solución está en reclamalo pola vía legal, pola vía legal que é a do xudgado, aí e eh en consumo eh eh entón, pero a outra vía que está utilizando últimamente ultimamente que é a de a de ataques e casi asaltos a a concellos, a concellos pequenos, ademais que non teñen ningunha responsabilidade primeiro e despois ninguna capacidade, penso eu para poder influir. É eh, que é un acto de desesperación. No, bueno, en moita yo creo, eu creo que non é desesperación. Eu no, creo yo que é de, de en manipulación. En moitas, de xente pode, haber que algún, pensa, pode haber algo, Luís. pero pensa... penso que na maioría da xente son actos... se no, no. si pero, tú, ves, son, si tú ves a xente, pero de eh, as persoas que, que están aí, a, a maioría é xente maior e son actos de desesperación. Pois pues esa xente é engañada tamén. Puido ser engañada no, sí. antes que non o sei, porque hai moita xente que recuperou os seus cartos pola vía de arbitraxe, uns 13.000, 13, 13 14.000, algúns están gañando xuicios, eso é complicado, porque ir a un por... é complicado, pero, pero a outra vía, eu non a entendo, bueno, non a entendo, a desesperación sí, pero é que tamén, eu creo que non ten ninguna viabilidade ese, ese método de, de reclamar isto, é que non ten ninguna, porque desde a xunta non poden facer nada, e menos desde un concello, desde Mos, que era o último, creo, Ponte Areas, sí. e que, que capacidade teñen de cambiar isto? Ninguna. Esta xente está manipulada, está engañada outra vez. Non sei se deixándose enganar, pero eu creo que mm, por aí non... E, e se está creando un clima, un clima, aparte do que decía eh, Javier do Escrache, de ir ás casas de, dos políticos, que é completamente antidemocrático, está se xenerando un clima de que, que ahora o millor é isto, cando pase isto, porque pasará, cando pasará, unha vez que mm, se resolva ben ou mal pero te, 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 un, chegar ao momento en que ten un fin, despois o mellor se empeza con outra. E eu creo que isto non se debería permitir. Eh? A ver, Javier. Sí, eh, a verdade é que o, o máis recomendable, o que se llebería, debería de recomendar a esta xente que fixese actuacións que verdadeiramente produciran algún tipo de resultado favorable para os seus intereses, é dicir, ir a protestar a un, un concello, pois pues parece que ao final non vai ter ningún efecto positivo o que se pode haber, pois, pues, na devolución dos cartos, porque as eh, competencias dos concellos son moi limitadas, sobre todo neste neste asunto. Ao mellor, é un efecto ten unha mezcla deso, é dicir, unha mezcla de, eso, es decir, mezcla de eh, ser xente engañada, de outras persoas que ao mellor están interesadas en crear un clima de inestabilidade social ou ben finalmente pois, pues, tratar de facer un efecto chamado, un efecto altavoz pois, pues, para que a mellores es políticos locais pois, pues, presionen os políticos autonómicos ou nacionais. Non? En todo caso, pois, pues, nas preferentes habería que tamén eh, recordar e lembrar que se ganou moitos cartos nas preferentes. É dicir, nun momento en que os intereses por depósitos estaban moi baixos, as preferentes foron a saída para que os pequenos aforradores se les podera recoñecer por os intereses por os seus depósitos importantes. Estábamos falando mellor nun momento que se daba un 1%, un 0,5% nas preferentes se daba, pois pues, a mellor un 7%, un 5%, un 5,5%, por iso que nas presentes ganouse moitos cartos, pero sí que é certo que eh, terían que eh, ter informado perfectamente aqueles pequenos inversores de que era o produto que se estaba contratando e que tiña unha duración sobre todo naquelas que eran indefinidas, porque eso supoñía evidentemente ter atrapados os cartos prácticamente para toda a vida, co que non se contaba, nin contaban, entendo eu por suposto que os pequenos inversores, pero non contaban as entidades bancarias en que iba a ocurrir o que sucedeu. Es decir, que a economía, en vez de eh, ter unha, unha traza en ascenso, pois eh, caeu nunha depresión eh, absoluta que foi esta crisis económica que estamos a vivir. E iso é o que non se contaba nin nas hipotecas, nin neste tipo de produtos. Se supoñía que a xente iba a ter perfectamente eh, resoltos os seus problemas económicos e que non tiña que, te, que tirar das preferentes. Pero cando a xente quedouse sin traballo, quedouse, eh, se, se executaron as hipotecas, etc., etc., tivo que tirar deste tipo de accións, deste tipo de productos que tiña aí, pois a mellor, pois como unha reserva e que se deron conta que non podían eh, disponer deles. Ese foi o verdadeiro problema. Pero eu coincido con vosotros, non? Que hai que ir directamente aos xulgado. Se está perdendo tempo aquel que está esperando nunha manifestación. Entre outras cousas, porque a mellor se acaba os cartos, non? É todo é susceptible de empeorar, se vemos Chipre, non? Entón, todo é susceptible de empeorar e eu desexaría que non empeorase a situación que hai nestos momentos económica, porque eh, o mellor é que mellore eh, a situación económica para que este tipo de, de cuestión se poidan solventar. Eu penso que hai unha mala praxis bancaria, é dicir, unha mala praxis eh, unha mala praxis do, do Banco de España e do, sobre todo do, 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 mercado, da, do mercado de valores, non? que era realmente quen tiña que regular isto. Non? E cando 2004 pois, mudouse a lei para para que os pequenos inversores podan entrar neste produto. Pero é que xa hai unha mala praxis na propia información, é dicir, non son preferentes, son preferentes perpetuas. E por aí se empezamos no, no engano, é dicir, porque se si a vostede, cando chega alguén, dicir, non, mire, vendolle unhas presentes perpetuas, pois pues o de perpetuas xa non sei se si, lle si gustaría a xente, non? Entón, a ver, eu penso que, eh, que, que ten que haber unha solución e que aí eh, hai que estudiaros, evidentemente, caso por caso e o que se queira, pero que non se pode deixar a xente de tirada de cos seus aforros, non porque vai a crear uh, un conflito social importante, importante. E zonas, por exemplo, como Morrazo, toda esa de Pontevedra que están eh, xente que pois que maior foi ao mar e, e e pois ten aforrados 100.000 euros non? E que lle volaron os 100.000 euros Claro, é moi difícil asimilar de que todo os teus aforros eh pois voaron, dicir, non existen. E sobre todo Eu, eu penso que tampouco non era breve, non, non sempre echame. era un 7%, eh? Hai moitísimas preferentes de un 13 pico, de un 4 e precisamente eso está se vendo no arbitraxe, porque o, o arbitraxe o que fai é eh coller os intereses que lle deron e os intereses que lle darían a un máis ou menos a un plazo fijo e entonces fai unha pequena quita eh, de intereses, non, non do, do, do principal, mm. non? e, e está se vendo que hai moitísimas preferentes que estábamos falando de un interés pois pues, eso dun 4%, un 4,5. Un momento que te, claro, que te claro, daban claro, 0,5, pois multiplicar 5. por 4, un, un, puntiño máis, nada máis. O sea, tampouco bueno, bueno. non era unha exageración E en todo caso, en todo caso o que si sí, eh, vale, que o echemos. que si sí queda constatado en, en, casi todos os casos, por menos en moitos deles, é que a pregunta que lle facía sempre pois pues, a persona que levaba esos cartos, a pero cando lle ofrecían, cando lle decían para cambiar, era sempre a mesma. Podo quitalos cando os necesite para que o meu fillo... Esa... Sempre coincide que se lle facía esa pregunta. E esa pregunta sempre lle contestaban do mesmo xeito. Non te preocupes. Eh, dasme un día e o día siguiente xa podes sacarlos. Luís, que pechamos? Si, sí, eh, pero de feito... Moitos directivos bancarios as compraron tamén, ou as compraron para familiares, como sabemos. Obligabanlle. No, eu creo que eso non te poden obrigar a que bueno. metas a tu madre... <laughs> había asp... a eso dicen polo... eles, eu eh? medio... non sei que non estaba... Pero bueno. parece ser que había certas presións, os bueno. directores, dos bancos... Bueno. Bueno, eh, bueno, bueno, eh non creo que se si tuveses tan claro que o ibas a perder, eu estaba convencido que todos, convencido naque, que na momento, momento pensábase e era e era un bon, era un bon a, método, iba a decir de de inversión, eh, de aforro, porque a a maior parte desta de xente o facía para para aforrar, non? Pero eu creo que Tamén eh, estas cousas ao mellor nos, nos sirven porque que os papeles hai nos que ler <laughs> antes de, de, de filmalos. Pero, xa, non é ser... suficiente, se non eh, sí, hai pero... unha persona que te... Que bueno, pero, que te pero pero ahora cuando... No, os tribunales, pero, tribunales europeos están dicindo que as cláusulas importantes hai que poñelas en letra grande. En letra grande. ¿eh? Pero a que no <laughs> de, de, de 50 ou claro. 50 60 mil, casi 15 mil foron admitidas como malas praxis. O e sea, devoltos os cartos e outras están nos xudgaos pero eh, eu creo tamén, claro, toda a vida sabemos o do, o do aforro eh, a vista e a prazo. Entón vas a prazo e che dan un dous ou un ou que... E entón había outro, ah, no, que isto che damos? Ah, pois dame eso, home, tamén algunha responsabilidade teñen os que as... Sobre todo os que tiñan un certo nivel de coñecementos E moitos deles seguro que o tiñan, eh? Que pensaron que nunca iba a suceder, pois sí. Pero que, eh, que sabían o que estaba... Que eso tiña máis risco que o aforro de toda a vida a prazo, pois tamén o sabían. Eh, eh ben o sinto, temos que deixar aquí, quedan, nos moitos temas dos que teñamos previsto falar con vos, pero será xa no outro programa, porque temos que despedir. Moitísimas grazas a Javier, a Xosantón e a Luis por acompañarnos. Como é sempre, un placer tamén un placer compartir o programa con todos vostedes. Xa sabe que volvemos a semana que ven para seguir analizando a actualidade que deixa o día.